Saúdos de novo, veñen de ver ese acto de homenaxe cívico ás vítimas da traxedia de Angrois e mentres iso pasaba en Bonaval seguíanse coñecendo detalles do que puido ter acontecido nesa fatídica noite do 24 de xullo. O maquinista identificou hoxe o interventor de Renfe que viaxaba no mesmo tren como a persoa que o chamou instantes antes do accidente. Francisco José Garzón presentouse hoxe nos xulgados de Fontiñas de xeito voluntario para prestar de novo declaración ante o xuíz que levou o caso. O maquinista quixo puntualizar que non estaba falando por teléfono no momento do descarrilamento, senón que colgara segundos antes do accidente. Segundo explicou, a conversa co interventor de Renfe centrouse na vía na que tiña que parar ao chegar a Pontedeume, antes do destino final do tren, que era Ferrol. Segundo fontes da investigación, antes desta declaración de Francisco José Garzón, a policía xa estaba investigando a posibilidade de que a autoría da chamada ao maquinista fora de alguén que se atopaba dentro do tren. Iso sí, aínda que se lle tomou declaración ao interventor tras o accidente, este non informou de que tivera algún contacto telefónico co maquinista antes do sinistro. Como lles vimos contando, as caixas negras do Albia, analizadas onte, desvelaron que Francisco José Garzón estaba falando por teléfono instantes antes do descarrilamento. Ademais, e polo ruído de fondo da grabación, todo apunta que estaba consultando algún plano ou algún papel ao mesmo tempo. As caixas negras tamén revelaron que o tren viaxaba a 192 km/h, pero o maquinista chegou a frear e tomou a curva da Grandeira a 153. A velocidade máxima permitida, xo saben, era de 80 km/h. O maquinista do Albia sinistrado prestou declaración hoxe de xeito voluntario, pero esta era a segunda vez que comparecía ante o xuíz encargado do caso, Luis Aláez. Hoxe coñecimos o contido dese primeiro testemuño grazas á filtración ao diario El País dunha grabación desa comparecencia. Francisco José Garzón declarou ter tomado consciencia de que tomaba a curva da Grandeira a unha velocidade excesiva. Explicaba que cando quixo frear xa era tarde. ¿Sabe a qué velocidad debía circular por ese trayecto? Está la señal que me parece que es exactamente en el punto 83-400. Ahí tendría que tener una velocidad meta de 80 km/h. ¿De, perdón? De 80 km/h. ¿Recuerda a qué velocidad circulaba cuando tuvo el accidente? Cuando fue el accidente, cuando fue el golpe, andaría sobre los entre 180 y 190 cuando no me dio tiempo a nada. ¿Por qué no redujo? Es que no le doy explicación, no lo encuentro yo, eso es que todavía ni lo comprendo ahora, que cómo no vi yo no sé, mentalmente lo que sea. A ver, una cosa es que sea en un instante, que la velocidad, pero me está hablando de que hace usted unos 4 kilómetros a una velocidad muy superior a la que suele hacer. Pero 4 kilómetros a 200 km/h va muy deprisa. Ese día consumió algo. Lo único que hace es. ¿Ese centro con quién se comunicó? Con el de Madrid. ¿Cuándo tuvo usted esa comunicación? Al volcán y eso. ¿En qué estaba pensando usted antes de entrar en ese segundo túnel? No sé, si lo supiera no lo pensaría porque la que me ha pasado la vida es tremenda. ¿Qué es lo que estaba pasando? Señoría, sinceramente, le digo que no lo sé. Si no estoy tan loco como para no frenar. En otras ocasiones había cogido esos últimos trayectos, esos dos túneles. La única vez que me pasó, por desgracia. ¿Usted activó el freno en algún momento? Hombre, pero era inevitable ya. ¿Cuándo notó usted que el tren se vence? Joder, es que eso ya la curva ya la veo que no la paso. Pero activa el sistema de frenado, todos los sistemas de frenado ya, al entrar en el túnel. Pero es que antes de que se venda el tren, ya llevo todo activado y veo que no paso.
Por certo, que o xuiz pediulle hoxe a DIF que informe sobre o estado das vías na zona do accidente, do radio da curva e de cuestións máis concretas como as sinais e balizas físicas e luminosas que existen no traxecto. Tamén lle pediu a Renfe diferente documentación sobre a vida laboral do maquinista, sobre a hora na que comezara a súa xornada no día do sinistro e o tempo efectivo que levaba de condución. Luís Alaez solicitou por último información do contido das caixas negras doutros trens que realizaran o mesmo percorrido, sobre a máquina e sobre a normativa do persoal en cabina destes ferrocarrís. O Consello Xeral do Poder Xudicial decidiu reforzar o xulgado de instrucción número 3 de Santiago que investigou o accidente. Un xuiz e persoal de apoio vanse incorporar á sala para que o titular Luís Alaez poida dedicarse en exclusiva ao sinistro do Albia. Este plan de reforzo ten unha duración inicial de 6 meses. E mentre seguimos coñecendo datos moi importantes sobre o accidente ferroviario, no Parlamento acordábase que o vicepresidente da Xunta compareza mañá mesmo para informar sobre o funcionamento do dispositivo de emerxencias activado tras o sinistro. Fará unha comisión primeira da Cámara Autonómica que se ocupa dos asuntos do interior. A oposición cree que aínda é pronto para que Alfonso Rueda dea explicacións, pero o PP mantén que é o momento oportuno. Aínda en clave máis política, o BNG de Santiago quixo facer hoxe unha valoración da traxedia de Angrois. Os nacionalistas composteláns, que insisten en que é preciso investigar a fondo o acontecido, creen que a actuación do Concello na catástrofe foi a correcta. No mesmo día no que remata o loito institucional decretado tras a catástrofe de Angrois, o BNG de Santiago quixo analizar todo o acontecido ata hoxe. Para os nacionalistas, o primeiro é reivindicar un sistema público de calidade fronte aos recortes dos últimos tempos, algo que entenden se puxo de manifesto no tráxico accidente. O Bloque de Compostela tamén cree que, aínda que houbera erros de coordinación nos primeiros momentos do sinistro, estes non tiveron consecuencias. O que si entenden é que houbo actitudes que non estiveron á altura das circunstancias. En ese sentido, acusan o delegado do Goberno en Galicia de manter a tese do posible atentado sen haber indicios. Que circulase durante algúns momentos desa noite a tese da posibilidade dun atentado a nós parecenos reprobable, porque se fixo a máis desde instancias políticas de altísima responsabilidade como propio delegado do Goberno, cando xa había desmentidos por parte do Ministerio. A nós parecenos, como digo, algo reprobable, non había nin indicio ningún. Ese feito podía provocar unha alarma social nunha cidade en estado de shock, coa gravidade que eso provocaría. Claro, que cabe preguntarse que intencionalidade tiña eso, non? A nos parecenos gravísimo este feito, non? O Bloque Compostela cree que non se poden facer críticas á actuación da Corporación Municipal e o seu persoal, que din actuou cohesionado e de maneira correcta. E aínda que a prioridade ten que ser o apoio ás vítimas, os nacionalistas creen que hai que investigar a fondo o acontecido. Que se investigue ata as últimas consecuencias para coñecer realmente o que aconteceu. E, en terceiro lugar, e para nós o máis importante, que se tomen as decisións que haxa que tomar, que se corrixa o que haxa que corrixir para evitar que unha catástrofe deste tipo volva a acontecer. Os nacionalistas falaron da marxinación histórica de Galicia no deseño das infraestructuras e lembraron que se o sistema de freado máis avanzado estivera operativo no tramo do accidente, a traxedia podería terse evitado. Por último, o BNG de Compostela reivindica a creación de candansúa comisión de investigación no Parlamento Galego e no Congreso. E por fortuna, o número de persoas hospitalizadas despois do accidente ferroviario continúa baixando. A día doxe son 61, a 5 menos que onte. 4 foron dadas de alta e a quinta foi trasladada a un centro de Cidade Real. Das persoas ingresadas, 13 continúan en unidades de críticos. No caso do Clínico de Santiago hai 33 persoas hospitalizadas, das que 12 son críticos, entre eles un menor. No Policlínico La Rosaleda permanecen 15 pacientes. E do eido sanitario, hoxe tamén se deron os números concretos da reacción solidaria dos cidadáns da PEM que na noite do 24 de xullo acudiron en masa a doar en sangue. Nas 48 horas posteriores ao sinistro, houbo máis de 1.700 doazóns. Agora o Sergas pide que esa solidariedade se manteña no tempo. Unha auténtica marea solidaria. Así define a xerente do Sergas o vivido no centro de transfusión na noite do 24 de xullo, tras coñecerse que un tren descarrilara en Angrois. Nieves Domínguez expresou o seu agradecemento aos que quixeron doar sangue despois do sinistro e tamén a todo o persoal do servizo. Reflectiuse unha auténtica marea solidaria de cidadáns que se foron achegando a noite do accidente ata este punto, moitos deles que nunca foran doadores e que temos agora o reto de fidelizalos e de transformalos en doadores habituales.
Nas 48 horas posteriores ao accidente rexistráronse máis de 1.700 doazóns. Delas, máis de 800 foron na noite do 24 de xullo. É unha cifra que dobra a media diaria en toda Galicia. O número de doazóns media diaria na comunidade autónoma ven sendo de 400. Iso é o que recollemos en toda a comunidade. Pois nunha única noite recolléronse no Centro de Transfusión de Galicia 821 doazóns. Nieves Domínguez puxo acento en que preto de 500 doazóns das rexistradas tras o accidente foron de persoas que non son doadores habituais. A xerente do Sergas amosou o seu desexo de que a solidariedade demostrada tras o sinistro se manteña no tempo, porque lembrou o Sistema Galego de Saúde precisa de 500 doazóns diarias. Despois da traxedia de Angrois, reforzouse o Centro de Transfusión de Galicia do Monte da Condesa, puxeronse en marcha 2 unidades móviles neste punto e unha terceira no Hospital Clínico e tamén se abriron puntos para doazón na Coruña e en Vigo. Doutra banda, Nieves Domínguez volveu defender o operativo de emerxencias posto en marcha por mor do accidente ferroviario. A xerente do Sergas lembrou que os primeiros recursos sanitarios foron movilizados un minuto despois de que o 061 recibira a primeira chamada de aviso. E 5 horas despois, todos os feridos do accidente estaban distribuídos nos centros hospitalarios galegos, cada un na unidade especializada correspondente. E o comezo do noso informativo vían ese homenaxe civil ás vítimas do accidente ferroviario no que os veciños de Angrois tamén tiñan un papel protagonista. Pois ben, os que son considerados os heroes da traxedia van recibir mañá outro recoñecemento. O Sindicato Unificado de Policía organizou un acto de homenaxe en Angrois que terá lugar mañá a partir das 8 da tarde. O sindicato vailles entregar aos veciños unha reproducción do escudo do Corpo Nacional de Policía. O acto asistirán a secretaria xeral do Comité Nacional do Sindicato, Mónica García, e algúns dos funcionarios que asistiron nos primeiros momentos ás vítimas do accidente. E a marxe do accidente de Angrois, hoxe seguimos falando do proxecto da depuradora de Santiago despois da reunión que o alcalde mantivo onte en Madrid co secretario de Estado de Medio Ambiente. Segundo confirmou a voceira do Goberno local, María Pardo, o convenio para EDAR incluirá como ubicación definitiva o Souto, malia que o estudo de impacto ambiental aínda está a exposición pública e podería recibir alegacións. O acordo asinarase en setembro. O atraso na sinatura do convenio para poñer en marcha as obras da depuradora foi motivado polo cambio na estrutura organizativa de Acuanorte, que ven de quedar integrada no ente Aquaespaña. Unha vez salvado ese escollo, as partes implicadas asinarán o acordo en setembro, acordo no que xa se incluirá o Souto como ubicación definitiva. Se va a introducir dos cambios en esta firma, en este convenio. Primero, que hay que modificar la denominación de Acuanorte por Aquaespaña. Después se va a establecer o Souto como ubicación definitiva. Sabéis que en el convenio todavía no había terminado la exposición pública del estudio de impacto ambiental, ahora ya ha terminado. Se establece o Souto como ubicación única y definitiva. O Goberno local confía en que non haxa ningunha alegación que motive un cambio no estudo de impacto ambiental que está agora a exposición pública. Da reunión tamén saiu o compromiso da Secretaría de Estado de Medio Ambiente de poñer en marcha medidas transitorias para evitar o alto nivel de verquidos, un compromiso que se traduce nun orzamento de 3 millóns de euros. Onte falaba a concelleira do sistema de decantación acelerada, non en tanto aínda están a estudar cal é o máis adecuado. Por certo que as obras do colector de Sar comezarán xa. Hoxe, segundo confirmou Pardo, SACIR, que é a empresa que se ocupará dos traballos, xa estaba levando material para iniciar a actuación nos vindeiros días. En canto aos fondos europeos cos que se vai pagar unha parte da infraestructura, a voceira do Goberno local asegura que se gastará o que se poida dos 41 millóns orzamentados. Unha vez acabe o prazo, asegura Edil, están garantidos novos fondos comunitarios para rematar os traballos que durarán 36 meses, máis o ano preciso para a licitación. Pois a estas novas sobre a depuradora referiuse hoxe a concelleira do BNG, Elvira Cienfuegos. A Edil valorou positivamente que se avance no proxecto, pero pediu que se concreten as medidas transitorias que se van poñer en marcha para reducir os verquidos ao río Sar. Un pretratamento antes de eliminar as augas ao río Sar logo de que cheguen a depuradora, e a outra que é posible agora que está rematado precisamente o colector de Sar,
é que se faga unha conexión de ese tramo de colector novo que ten tanques de tormenta, polo tanto, depura parcialmente a auga e, ademais, permite que o fluxo sexa o que se determine e non elevacións puntuais do caudal por cuestións de chuvia, unha conexión a nivel de Pontepedriña co antigo colector. O Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia vende publicar os datos dos visados tramitados na nosa comunidade no primeiro semestre de 2013. O certo é que non son nada bons. Nestes 6 meses, o COAC visou máis de 1.500 vivendas, un 13% menos que no mesmo período de 2012. E iso que daquela o Colexio falaba de que xa se tocara a fondo. A crise do ladrillo parece non tocar fondo. Ou iso é o que se extrae dos datos aportados hoxe polo Colexio de Arquitectos de Galicia sobre o primeiro semestre do ano. Nese período, o COAC visou algo máis de 1.500 vivendas, un 13% menos que nos 6 primeiros meses de 2012. É o peor dato dende que hai rexistros. A esperanza de que a construción de nova vivenda houbera xa tocado fondo na súa disminución. Vemos neste semestre que eso non foi así. A disminución síguese producindo. Este sigue sendo, pois como o anterior, o peor semestre dos que se teñen rexistros en descenso de nova edificación, pero tamén pode dar lugar a engano e hai que explicar neste informe. Advírtese unha subida moi importante do porcentaxe de actuacións de rehabilitación en comparación ca nova edificación de vivendas. Concretamente, a rehabilitación medrou un 36% entre xaneiro e xuño. Non entanto, o dato pode levar ao despiste se non se ten en conta que nese período se puxo en marcha a normativa de adaptación de illamento de edificios e de certificación de eficiencia. En canto ás previsións para o que queda de ano, o decano do Colexio de Arquitectos non é moi optimista e pensa que os visados seguirán a baixa. Os seus cálculos falan duns 3.000 visados en todo 2013, un 10% menos que no ano anterior. Para que se fagan unha idea da situación, no 30% dos concellos galegos, en 85, non se levantou ningunha vivenda nova. Compostela Monumental e Santiago Centro serán dous dos case medio cento de centros comerciais abertos que se van beneficiar das axudas postas en marcha pola Consellería de Economía e Industria para estas entidades e tamén para as prazas de abastos. O Departamento Autonómico repartirá preto de 2 millóns de euros co obxectivo de impulsar o comercio de proximidade. O comercio de proximidade xoga un importante papel dinamizador das vilas e cidades e a Consellería de Economía e Industria é consciente diso. Daí as axudas que o Departamento lle vai outorgar a case medio cento de centros comerciais abertos e a 23 asociacións de prazas de abastos de Galicia. Cunha partida total de 2 millóns de euros, esas subvencións irán parar a campañas de promoción ou mellora da sinalización, entre outras actividades. A través do programa de apoio ás asociacións de comerciantes para a dinamización dos centros comerciais abertos e as prazas de abastos, potencianse, como decíamos, dúas figuras clave para o comercio de proximidade. Somos conscientes dese valor que teñen tanto os centros comerciais abertos como as prazas de abastos como motores dese comercio que fai cidade. Os dous centros comerciais abertos da capital galega, Santiago Centro e Compostela Monumental, vanse beneficiar das axudas da Consellería. Os seus presidentes reivindicaban hoxe a importancia do pequeno comercio fronte ás grandes superficies. Sirve para dinamizar, neste caso, no noso caso, o casco histórico. O vimos facendo con moita asiduidade nestas campañas que vimos a facer que tanto éxito teñen, como o Día do Pai, a volta ao cole, etcétera, etcétera. Es fundamental que el comercio esté activo. Como digo siempre, si acabamos en este país que vamos a tener que ir a comprar una barra de pan en una gran superficie, entonces el centro de la ciudad quedaría muy triste, tanto para el turismo como para las personas que viven en nuestra ciudad. A contía das axudas será dun máximo de 40.000 euros no caso dos centros comerciais abertos e de preto de 10.000 euros no caso das asociacións de prazas de abastos. E chega xa a nosa axenda con algunhas suxestións para que enchan o seu tempo de lecer.
Vemos tamén que nos depara o tempo para os vindeiros días, cóntanolo dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Un centro de baixas presións irase achegando mañá a Galicia dende o Atlántico e os seus efectos empezaránse a notar no litoral nas últimas horas do día. Antes, os ceos estarán despexados e os ventos soprarán frouxos do sur. As temperaturas baixarán, sobre todo as máximas. Para o venres agárdanse ceos anubrados e algunhas chuvias febles pola mañá para ir mellorando a situación pola tarde. As temperaturas baixarán e os ventos soprarán frouxos do leste. Nos sábados ceos estarán moi anubrados con chuvias febles e ocasionais nas rías baixas. As temperaturas baixarán e os ventos soprarán frouxos de compoñente oeste. Mañá en Santiago teremos néboas matinais que darán paso a ceos despexados pola tarde. Contra a noite empezarán a caer algunhas chuvias febles. Os ventos serán frouxos do sur pola mañá e moderados do suroeste pola tarde. As temperaturas baixarán, sobre todo, as máximas. No venres os ceos estarán parcialmente cubertos con chuvias pola mañá. As temperaturas volverán baixar. A máxima será de 22 graus e a mínima quedará en 15. Para o sábado agárdanse ceos anubrados e ventos frouxos de dirección variable. As temperaturas mínimas baixarán de xeito moderado ata os 12 graus e as máximas quedarán en 23. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas, quedan agora con esa sección sobre algunhas ofertas laborais aquí en Compostela na nosa contorna. Poden seguir vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.